Benvidos e benvidas todos e todas a este acto inaugural donde Lugo convírtese ata o mes de novembro na capital da cultura do Eixo Atlántico deste 2023. Grazas por acompañarnos nun día moi especial para a nosa cidade, porque tomando o relevo á cidade de Braga, Lugo convírtese, como dicíamos, ata finales deste ano nesa capitalidade cultural do Eixo Atlántico 2023. Así o acordaron por unanimidade todos eses concellos de Galicia e do norte de Portugal que conforman e que integran a entidade tras valorar a candidatura presentada polo Goberno lucense. Antes de comezar, darlle as grazas ao conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, pola súa presenza. Andará por aí, non os vexo a todas as autoridades. Tamén a subdelegada do Goberno, a Isabel Rodríguez, tamén a Xosé Tomeo, presidente da Deputación, a Xoán Vázquez Mao, ele o secretario xeral do Eixo Atlántico e o vicepresidente tamén do Eixo Atlántico e alcalde de Braga, Ricardo Río. Como non, a todos os alcaldes, as alcaldesas, a concelleiros de Santiago, de Monforte, de Ponteareas, de Sarria, de Amarante, Barcelos, Braganza, Gondomar, Guimaraes, Matosiños, Póvoa do Varzim, Santa María de Feira, Valongo, Viana do Castelo, Vila de Conde, Vilanova de Famalicao e tamén Vilanova de Gaia. O adxunto, o vicerreitor, a parlamentarios, deputados, senadores, tamén o delegado da Xunta de Galicia, os concelleiros da Corporación de Lugo e a todos os representantes dos distintos colectivos da nosa cidade, culturais, sociais, profesionais, veciñais, tamén os representantes dos medios de comunicación e, como non, a todo o público en xeral. Como dicía ao comezo desta intervención, Lugo aposta pola cultura como un dos elementos decisivos no seu desenvolvemento social, económico e tamén de identidade mediante o deseño de políticas culturais diversas e plurais que fomentan a capacidade de creación local con esa ou en esa máis ben sintonía de estrategia de cidade sostible. Nesta aposta, a antiga Lucus Augusti preséntase como municipio acolledor, como eixo central e vertebrador desde onde o Eixo Atlántico amosará, ata novembro, como ben dicíamos, as propostas culturais máis interesantes dos territorios da Eurorrexión. Hoxe son 38 os concellos de Galicia e do norte de Portugal que representan todo o talento que nos une, pero tamén aquel que nos define con personalidade e que nos demostra que cando camiñamos unidos, camiñamos mellor, facémonos máis ricos e tamén máis plurais. Mañá serán 41 concellos que conformen este Eixo Atlántico, así que unha proba, unha evidencia de que este eixo chega para quedarse e para expandirse. A programación da capital cultural desenvolverase, como dicíamos, ata final de ano, ata final deste 2023, aló polo mes de novembro. E contempla non só as distintas disciplinas artísticas, senón tamén unha ampla variedade de eventos. Estes vounos ler, non vai a ser que algún se me quede no tinteiro. Mostras de teatro, danza, cine, concertos, festivais de arte urbá e tamén exposicións, pero sen esquecer actividades vinculadas co patrimonio ou ca gastronomía, sendo unha programación onde o público, por suposto, de todas as idades vai a topar o seu oco. Tamén incluirá actividades xa consolidadas e coñecidas por todos e por todas nós nesta cidade, como, por exemplo, o Ar de Lucus Cultural, a Feira Arte San Froilán ou Caudal Fest, que abrazarán neste ano a artesanía, a música e tamén a historia dos nosos veciños galaicolusos. Ninguén mellor para explicarnos este sentimento cultural compartido que o que representa a capitalidade cultural, que os alcaldes que representan precisamente as cidades acolledoras. Hoxe está connosco a rexedora de Lugo e tamén a presidenta do Eixo Atlántico, Lara Méndez, anfitriona. Este ano tamén Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo, e tamén está connosco o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, que van subir agora comigo neste escenario, van falar con vostedes e tamén estarán acompañados por Alfredo García, o presidente da Mesa do Eixo, alcalde do Barco. Por favor, un aplauso para eles. Comeza o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, por favor, todos os seus micrófonos. Moi ben, moi ben.
Moi ben, moi boa e fría tarde a todos. É para min pois un prazer e síntome moi honrado de poder participar nesta inauguración pois dun acontecemento cultural internacional e que ten unha gran trascendencia no sentido de que hai poucas actividades humanas que teñen unha capacidade tan grande de xerar cohesión, de xerar benestar emocional, de xerar tamén economía e orgullo como a cultura. Prácticamente todos os presentes e todas as persoas nun momento ou outro da nosa vida ou dun día da nosa vida, pois estamos consumindo cultura. O facemos cando escoitamos música, cando vemos unha exposición, cando vemos unha película, un produto audiovisual, cando contemplamos pois un monumento, en definitiva, estamos en constante contacto coa cultura e a cultura forma dende sempre, dende o principio da nosa historia, pois forma parte do que somos as persoas e do que é o ser humano. E dicía que hai poucas cousas coa capacidade e coa forza de xenerar a cohesión que xenera a cultura. E o feito desta singular actividade fala basicamente de cohesión. Estamos a falar pois dun encontro onde os membros do eixo atlántico, as cidades de maior ou menor tamaño que conforman o eixo atlántico, pois van a presentar, van a difundir, van a impulsar, van a promocionar e tamén, hasta eu diría, van a presumir pois da súa capacidade creativa e da súa cultura. E creo que iso é unha gran oportunidade para todas as localidades que se integran en este singular proxecto que é o eixo atlántico. Aquí van a conviven de feito as principais cidades da Eurorrexión, tanto de Galicia como o norte de Portugal, pero tamén pequenas cidades, como pode ser Lalín, da cual eu son, que, de algún xeito, teñen unha oportunidade de participar en eventos e en proxectos deste tipo. Creo que esa é a gran virtude dunha rede como o eixo atlántico, que é capaz de coexionar e de aunar vontades en torno á creación, en torno á cultura, tamén en torno a outras actividades, como pode ser o deporte, como pode ser outras cousas, digamos, non vou dicir máis serias para que non se entenda mal, como pode ser a cohesión territorial ou outro tipo de actividades, pero sempre a cultura é un dos pilares que soportan as relacións que existen entre as persoas dun lado e do outro da raya. Sempre estivemos unidos, dende os tempos máis históricos da bella Garaecia, os vínculos históricos medievais do Camiño de Santiago. É certo que tivemos momentos onde estábamos de costas uns con outros, os españoles cos portugueses, os galegos cos do norte, pero é certo tamén que nas últimas décadas, e gracias ao proceso de cohesión europea e gracias á superación das fronteiras, o que era unha realidade social, unha realidade paisaxística e, sobre todo, unha realidade cultural que se basea nunha lingua prácticamente moi semellante, non vou dicir idéntica, pero prácticamente semellante, nunha cultura, nunha forma de ver e de interpretar a vida moi parecida, pois hoxe podemos dicir case que somos un solo. Somos un territorio único, un territorio que temos moitísimos lazos en comuns e que compartimos un pasado brillante e, sobre todo, temos un futuro que se o facemos todos xuntos o facemos moito mellor. E por iso é importante que o eixo atlántico, como aglutinador de vontades, sirva precisamente para o que dicíamos ao principio, para cohesionar e para dar oportunidades. En definitiva, moitas gracias a todos os presentes que estades aquí, aos representantes dos diferentes concellos que conformades o eixo, moitas gracias aos representantes do eixo, neste caso ao secretario xeral, ao presidente da mesa e, por suposto, á alcaldesa e presidente da mesa do eixo atlántico, e simplemente disfrutemos da cultura, perdón, debe ser o frío, e disfrutemos, bueno, non hai agua. Nada, disfrutemos da cultura. Moitas gracias.
Cousas do directo e cousas deste tempo frío. Moitísimas grazas ao Conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, pola súa intervención. Deixámoslle agora que a alcaldesa de Lugo e tamén a presidenta do Eixo Atlántico, excelentísima dona Lara Méndez. Bueno, pois cambiamos a orde, que andamos co protocolo cambiado. Agora si imos dar paso ao presidente xeral do Eixo Atlántico. Falamos de Xan Vázquez Mau. Gracias. Boas tardes, moito boa tarde. Hai que ver que cousas lle pasan aos que non son fumadores, Bueno, eu se supón que teria que empezar citando as autoridades, pero entonces pasaría todo o tempo do concerto, porque isto, entre os que sodes electos, os que sodes designados e as autoridades máis importantes, que sodes as veciñas e os veciños de Lugo, entón me levaría todo o tempo citaros, e non me sei o nome de todos. Por lo tanto, como esta sala está chea de autoridades, casi non vou a citar a ningunha. En primeiro lugar, teño que disculpar a presencia de Ricardo Río, o noso vicepresidente e presidente da Cámara Municipal de Braga, porque felizmente non foi nada serio, pero o seu carro estragou en Pontevedra. Non sei se debe ser o fume de Ence, que o mellor lle entrou no motor ou algo así, pero o certo é que tiveron que alugar outro carro e xa está de camiño, pero non chega a tempo da apertura. E como aquí non vides, por menos a escoitarme a min seguro que non, verdad? Entonces, pois vou a ser moi breve, que foi exactamente o que dixo Fidel Castro antes daquel discurso de 17 horas. Ben, primeiro, a toda esa xente de Lugo, que eu considero os meus paisanos, porque a miña familia é oriunda de Iquí, da provincia, e eu só levo con orgullo darvos moitas grazas, porque sempre o acollimento especial é sempre fantástico e sempre un gusto e unha delicia pasear por esta cidade e cada vez con máis espacios para pasear, con máis peatonalización, con máis, en fin, cada vez é máis agradable vir e estar aquí, non? Tamén darlle moito obrigado a todos os vereadores, vereadoras, presidentes, presidentas de Cámara das nosas cidades do norte, que tamén estades aquí hoxe e estaredes na reunión de mañá. Que non vamos a falar se a viaxe foi longa, porque o placer de estar aquí o compensa, pero que non vos preocupedes, que con certeza que non moito tempo vades a poder vir en convoio. Xa vai tocando, non? Xa vai tocando. Só tres ideas. Primeiro, quero felicitar a cidade e felicitalo neste caso na persona de Lara, da alcaldesa, porque temos que decir que estamos moi satisfeitos da programación que foi aprobada, da programación que foi presentada e que además recolle todo o que nos pretendemos que recolla. Recolle o consumo cultural, pero recolle sobre todo a produción cultural, recolle a cultura tradicional, pero recolle a cultura urbana emerxente, toda esa cultura feita por e para a xente máis nova, o graffiti, do cual aquí en Lugo además tedes mostras extraordinarias e premios nacionales, recolle o cómic a banda deseñada, recolle o rock, recolle todo un sector emerxente cada vez máis activo e dinámico. E, sobre todo, integra o que nos queremos, que é a posta en valor da nosa cultura. A capital cultural do Eixo é exactamente poñer en valor a nosa cultura. E poñer en valor para sentirnos orgullosos, porque temos moitos motivos para sentirnos orgullosos. Recentemente, aínda hai uns días, nos Goyas, víchedes o peso e a presencia do cine galego, que se suma ao que xa ten o cine portugués e toda a escola de Oporto, en fin, con toda a herencia de Manuel de Oliveira, que falleceu hai pouco tempo, xa con perto de 100 anos, 90 e tal anos, e que foi un dos grandes cineastas mundiales. Estamos vendo a nivel de actores, de cine documental, de cine de animación, de productores. Temos moitos motivos para sentirnos orgullosos, pero non somos mediterráneos, e como non somos fenicios non sabemos vender. E temos que aprender a vender.
E temos que sentir orgullo do que temos que sentir orgullo da xente como Abraham Cupeiro, da xente como a Sinfónica de Braga, e podo estar falando de xente en todos os ámbitos da banda deseñada, do cine, do teatro, da danza, porque temos nestes momentos unha idade de ouro da nosa produción cultural. E por iso facemos a capital da cultura, para poñer en valor. E por iso, ademais, non se fai en Lugo só, porque houbera unha boa programación, sino porque, lóxicamente, Lugo tamén ten unha produción cultural moi interesante que poñer no escaparate, que vender, que promocionar, porque o que non se ten non se promociona, pero o hai. E iso se resolve, e o decía de Román, co consumo cultural. Se consume, se imos ao cine, se imos ao teatro, se imos, participamos incluso da produción cultural importantísima a nivel de base, a nivel das asociacións de veciños, das asociacións culturais, das accións que recuperan o folclore, ou eventos tan importantes nestes momentos como é o Ar de Lucus, que xa se está convertindo ou se ha convertido nunha festa de referencia nacional. E ademais, en esa parcería que fai o Ar de Lucus co Brácara Augusta, hai un liderazgo claro a nivel da Península Ibérica do que é xa non só a Galicia romana, sino incluso a propia Iberia. E non me refiro ás compañías aéreas. Remato dicindo unha cousa. Nós temos especial satisfacción de estar aquí hoxe porque a cultura, a política social, a educación son o noso ADN. Son a nosa señal de resistencia contra as crisis provocadas moitas veces por la especulación económica, por pandemias que non sabemos de onde partiron, ou por tolos dictadores que están promovendo guerras absolutamente xenocidas, criminales e absolutamente intolerables nestes momentos en que parece que outra vez voltamos ao pasado. E non é casualidade que isto se produzca nun momento que na Europa da Unión Europea, estamos vivindo o ascenso dos fascismos e dos populismos. E eu, cando falo de fascismos, falo dun lado e do outro. Falo de todos aqueles que realmente non teñen unha verdadeira convicción democrática. E como se combate isto? Coa educación e coa cultura. E por eso, todo o que apostemos por educación e por cultura, todo o que invistamos en educación e cultura, e todo o que consumamos en educación e cultura, non é só un consumo, non só as sinais de identidade, é o noso ADN e a mellor resistencia contra estes totalitarismos que queren volver a emerxer porque ás veces parece que non aprendemos nada da historia. Moitas gracias. Graciñas ao secretario xeral do Eixo Atlántico, a Xoán Vázquez Mao. Tómalle a palabra a alcaldesa Lara Méndez de Lugo, tamén presidenta do Eixo Atlántico. Pois moi boas tardes a todos e a todas. A verdade é que é un placer ver este auditorio cheo e cargado desas persoas que queren contribuir, como moi ben decía Xan, a que faigamos da cultura unha arma imprescindible para o desenvolvemento e o crecemento dos povos, das cidades e dos territorios. En primeiro lugar, me gustaría agradecer a todos os membros do Eixo Atlántico a súa confianza depositada na nosa cidade, na nosa candidatura para acoller e albergar durante este ano 2023 a capitalidade da cultura do Eixo Atlántico. Para nós un orgullo, unha satisfacción albergar esta capitalidade, pero tamén unha responsabilidade recoller ese testigo que deixaba a cidade de Braga, a cidade amiga veciña de Portugal, e queremos non só chegar a ese nivel, senón a ser posible superalo, como facemos no Eixo Atlántico, superarnos día a día, ano tras ano, durante 30 anos que levamos facendo esa labor conxunta dentro do Eixo, onde cada vez fomos sumando máis concellos que se queren integrar á Eurorrexión. O decía Sara Mijide na súa presentación, que lle agradezco tamén a súa aportación e colaboración, de que hoxe somos 38, pero mañá literalmente, porque celebraremos aquí a Asamblea Ordinaria
do Eixo Atlántico seremos 41, porque xa aprobado na Comisión Executiva mañá ratificaremos a inclusión de 3 concellos máis. Iso significa que o Eixo é un ente vivo, que o Eixo é un ente que debería de surxir en outros lugares, é unha eurorexión que máis alá das fronteiras físicas que teñamos plantexadas, moitas veces temos moitos máis vínculos, pois en este caso Galicia, co norte de Portugal, co que podamos ter co resto da meseta outras rexións do noso país e, polo tanto, eses vínculos, eses lazos que nos unen, esa idea común de fortalecer o territorio, desa cohesión territorial máis aló das fronteiras, pois creo que é unha mostra do que é o Eixo Atlántico, do que queremos que siga sendo o Eixo Atlántico. Buscamos as sinerxias, buscamos as potencialidades de amao de moitos eidos, como pode ser o deporte, como pode ser o ámbito social, como pode ser a reivindicación das infraestructuras tan necesarias para ter unha cohesión territorial firme e decidida, como pode ser, en este caso, da cultura, que é o que hoxe nos une aquí durante os vindeiros meses, hasta o mes de novembro, vamos a ter a cidade complementando a xa potente axenda cultural que ten a nosa cidade, incrementando e, además, fortalecendo as citas emblemáticas de Lugo, buscando esa fusión galaico-portuguesa, esa fusión de Galicia e Portugal que hoxe se vai a materializar aquí con este inicio, con este punto de partida destes 6 meses cargados de unha xenda que además iremos presentando paulatinamente, que xa deu unhas pinceladas tamén na súa presentación, Sara, que non vamos a incidir, porque o importante de hoxe non é escoitarnos a nós, sino vir a ver este gran espectáculo que queremos disfrutar todos e todas. Así que, de verdade, a mí só me resta agradecer a todas as autoridades que nos teñen acompañando no día de hoxe, aos membros do Eixo Atlántico por non só estar aquí presentes, sino por esa participación activa, porque parte da programación cultural tamén aportada desde os territorios do Eixo, desde os concellos, cámaras de Portugal, así que se vai a enriquecer moitísimo. Vamos a facer unha fusión que, como decía, se vai a materializar en este gran concerto que vamos a ver. Por un lado, a Sinfónica de Braga e, por outro lado, un artista de recoñecemento internacional, Xan, perdona, igual que o mural tamén ten un recoñecemento internacional, e o Art de Lucus esperemos acadar este ano tamén ese recoñecemento internacional. Isto vai a ser unha plataforma para que Lugo tamén se poña no plano internacional da mao da cultura e, como decía, esa fusión que materializa moi ben o que é o Eixo Atlántico. Non son 2 concertos da Sinfónica e da Brancupeiro, senón é un único concerto poñendo o mellor de cada territorio para que hoxe disfrutemos e, como decía, son referentes xa tanto a Sinfónica como a Brancupeiro, pero tamén o Eixo, esta capitalidade da cultura, vai a ser plataforma para moita xente novel que ten moitísimo talento e a veces poucas plataformas ou dificultades para poñer en valor ese talento. E estes meses tamén van a ir da man de poñer en valor o talento de xente incipiente, de xente que está empezando, de persoas que non tuveron oportunidade de facelo no seu momento. Así que, de verdade, moitísimas grazas a todos os presentes, a veciños e veciñas de Portugal, porque son moitos os que nos visitan tamén e nos visitarán ao longo destos meses, os veciños e veciñas de Lugo por estar hoxe aquí presente e por enriquecer o que vai a ser esta oferta cultural dos próximos meses e, sobre todo, por estar aí no día a día facendo de Lugo e, polo tanto, tamén do Eixo a gran cidade e o gran territorio que é. Así que moitísimas grazas e disfruten moitísimo do espectáculo tan grande que vamos a ver hoxe. Este ano, Lugo abre as súas portas para recibir o nomeamento da cidade como Capital da Cultura do Eixo Atlántico 2023. Unha oportunidade para mesturar o talento lucense co do resto de municipios galegos e do norte de Portugal. Este 2023 imos intercambiar cultura, gastronomía e experiencias co resto de territorios do Eixo Atlántico. E vos, que diríades que é Lugo e que ten para compartir? Eu diría 3 patrimonios mundiais. Lugo é unha xigantesca e inigualable despensa de produtos.
Lugo é o primeiro renglón de calquera boa novela. Lugo un espectacular plano secuencia. A cámara lenta. Lugo é arte. Arte urbano. Lugo ten a ilusión e a maxia Que vos deixará coa boca aberta. Paso a paso, marcamos o ritmo. Lugo, un xeito de moverse. Lugo, danza. Lugo ten a cadencia que dá luz á melodía. Lugo é unha instantánea da nosa mellor tradición. Lugo é recreación histórica. Por todo isto, queremos compartir con vos o que somos. Benvidas e benvidos a Lugo, capital da cultura do Eixo Atlántico 2023.